Ben, moi boas tardes a todos e a todas. Moitas grazas por estar hoxe aquí. No inicio deste ciclo, este ciclo que tedes aí nomeado, esta biblioteca, na Biblioteca Lese Poesía, un ciclo que, como sabedes, ten varias motivacións. Obviamente, non é unha motivación menor o feito de estarmos neste mes en que se celebra o Día da Poesía, o 21 de marzo, o domingo que vén. Por lo tanto, esa é unha das motivacións de iniciar este ciclo, de facelo aquí na Biblioteca de Galicia, neste auditorio Neira Vilas da Biblioteca do Arquivo de Galicia, pero non é unha cuestión menor, ni moito menos, que estamos neste ano 2021 a celebrar o 10º aniversario do inicio do traballo do proxecto da Biblioteca de Galicia, neste edificio no que estamos, que, insisto, é a sede da Biblioteca e do Arquivo de Galicia. Por lo tanto, desde a Biblioteca de Galicia elaborouse un programa de actividades ao longo de todo este ano 2021 e a primeira actividade é este ciclo de poesía que inauguran hoxe, que inician hoxe, pois os dous artistas, poeta e músico que hoxe nos van a acompañar, Yolanda Castaño e Isaac Garabatos, a quen lles quero agradecer unha vez máis a súa presenza na Cidade da Cultura e tamén neste espazo no que estamos, neste espazo da Biblioteca e do Arquivo de Galicia. Como digo, teremos ocasión de transmitirvos máis propostas culturais para que celebremos entre todos este aniversario, este 10º aniversario deste proxecto da Biblioteca de Galicia. E en todo caso, pois, quero agradecervos que hoxe vos achegarades presencialmente aquí e tamén, por suposto, quero aproveitar para saudar a todas as persoas que nos están seguindo en streaming, porque, como sabedes, neste contexto no que estamos, pois, obviamente temos que facer formatos híbridos, porque aquí, como vedes, pois, estades poucos, porque as condicións sanitarias impídennos poder ter máis capacidade, e entón o que facemos obviamente é este tipo de formatos híbridos nos cales, pois obviamente a través do streaming, pois, favorecemos que exista que persoas interesadas estean do outro lado do ordenador, da tablet ou do teléfono para poder seguir as actividades. Como digo, moitas grazas por vir, moitas gracias por asistir, e, por suposto, seguide atentos porque vai haber máis propostas culturais ao longo deste ano, ao longo destes meses, vinculado sobre todo coa literatura, coa narrativa, coa ilustración tamén, e outras propostas que vos poden interesar, como digo, para, en fin, entre todos celebrar esta data tan sinalada. Moitas grazas, parabéns, e agora xa o que toca é da vosa parte. Grazas. Moitísimas grazas por estardes aquí. Moitísimas grazas por acompañarnos, a quen estades aquí presencialmente, a quen estades a través do streaming. Moitas grazas por achegarvos a esta celebración 10 anos da Biblioteca de Galicia, 10 anos que hoxe conmemoramos, tamén lembrando que nós mesmos, Isaac Garabatos, un dos músicos máis versátiles e completos de Galicia e máis eu, estivemos aquí case hai eses 10 anos, ou haberá 9 quizáis, ou sexa que podemos volver aquí traendo propostas que saen dos libros, que rebordan do límite dos libros e que tenden a man á música, ás artes escénicas de algún xeito. É un absoluto orgullo poder estar aquí, poder abrir esta programación. É unha felicidade, unha alegría que a Biblioteca de Galicia declare que lee poesía, non só no mes da poesía que hoxe celebramos, senón máis alá. A poesía reborda os libros, contamínase de vida, contamina o mundo e nós con ela.. Imos interpretar varios temas do libro disco que puidemos sacar en Italia hai 2 anos. Chámase Idioma da tinta, lingua del inchiostro. Xa pasou por máis escenarios de Italia, de Alemaña ou de outras zonas de España do que en Galicia, pero é un gusto podela traer tamén aquí. E isto co que comezamos pertencía tamén ao meu libro A Segunda Lingua e chámase The Winner Takes It All, a musa non leva un peso. Cando o ceo cobre a capota e a noite suborna o día, saen do escuro as estrelas con zapatiños de vicetiple. Todo o que queda na punta da lingua molla a saliva coa que digo este verso. Tubérculo e iceberg, un corpo estraño na ostra. As súas feces estruman todas as miñas fragas. Todo canto poida dicirche, diríacho só na lingua que non entendas. Un corpo cavernoso enche os seus motores, dosifica o seu canto en estilo indirecto. A miña lingua madriña o rubor destes poemas, só para que nunca podas lelos ti. A miña lingua fisterra, un toxo raspando a gorxa, o máis correúdo dos 8 tentáculos fervendo, unha tarxeta de memoria onde non colle un alfinete, o figo meloso que se come só porque non podreza. A miña lingua é unha coroza no medio de Manhattan, un soportal de pedra, por alí non pasa ningún río, unha quipá que escurece e medra sobre as cabezas o dedo dunha deus negra sinalándonos dende o alto. A miña lingua é o herexe emulado por un mártir, o lugar do teu corpo ao que lle tes medo. Pequena deslinguada en diferido, fun gardar a man e agora redobro a aposta. Mira este as con as, onde poño a boca, poño a bala. Estas palabras remotas, estas palabras convulsas, as que nunca haberás ler, orbitais porque son miñas, miña esta lingua, miña como miña esta cousa, miña. Pertencente a un título anterior que era Profundidade de Campo. Non esquezo que hai pouco pasamos o 8 de marzo, estamos no mes da poesía, pero estamos tamén no mes da muller. Existen aínda moitos prexuizos e estereotipos que operan sobre as mulleres e as mulleres escritoras, non? Que é o que a nosa imaxe proxecta sobre nós, pero que é tamén o que revela, o que mente e incluso o que cala sobre todas nosotras. Esta é unha pequena historia, unha historia da transformación. Foi primeiro un trastorno, unha lesiva abstinencia. De nena eramos pobres e non tiña nin aquilo, raquítica de min, depauperada antes de eu, amargor carente, unha parábola de complexos, unha síndrome, unha pantasma. Aciago a partes iguais botalo en falla ou lamentalo, arrecife de sombra que gasta os meus colares. Foi primeiro unha branquia evasiva que non me quixo facer feliz, tocándome co seu sopro son a cara máis común do patio do colexio, a faciana eslamiada que nada, en nada sementa. Telo ou non o tes, renuncia, afaite, traga iso. Corvos toldando nubes, unha condena de frío eterno, unha paciente galerna, unha privada privación. Nena de colexio de monxas que fun, saen todas anoréxicas ou lesbianas, a letra entra con sangue nos cóbados, nas cabezas, nas conciencias ou nas conas. Pechei os ollos e desexei con todas as miñas forzas lograr dunha vez por todas converterme na que era. Pero a beleza corrompe, a beleza corrompe, arrecife de sombra que rompe os meus colares. Vence a madrugada e a gorxa contén un presaxio. Pobre parviña, obsesionácheste con cubrir con aspas en vez de co seu contido. Foi un lento e vertixinoso agromar de flores en inverno. Os ríos saltaban cara atrás e resolvíanse en fervenzas rosas. Borboriños e caracois nacéronme nos cabelos. O sorriso dos meus peitos deu combustible aos aeroplanos. A beleza corrompe, a beleza corrompe. A tersura do meu ventre escoltaba a primavera. Desbordaron as buguinas nas miñas mans tan miúdas. O meu afago máis alto beliscou o meu ventrículo e xa non souben que facer con tanta luz en tanta sombra. Dixéronme: a túa propia arma será o teu propio castigo. Cuspíronme na cara as miñas propias virtudes. Neste club non admiten a rapazas tan ben adubiadas. Un maremoto sucio, unha usura de perversión que non pode ter que ver coa miña máscara de pestanas. Os ratos subiron ao meu cuarto, enluxaron os caixóns da roupa branca, litros de ferralla alcatrán a xexoas agachadas, litros de control, litros de difamadores, kilos de suspicacias levantadas só coa tensión do arco das miñas cellas deberían maniatarte, adxudicarte unha estampa gris e borrarte os trazos con ácido. Renunciar a ser eu para ser unha escritora. Demonizaron o esguío e lanzal do meu pescozo e o xeito en que me nace o cabelo na parte baixa da caluga. Neste club non admiten a rapazas tan ben adubiadas. Desconfiamos do estío. A beleza corrompe. Mira ben si che compensa todo esto. Vinme unha vez nunha especie de casi mini obradoiro de pronuncia galega, curiosamente explicando como se pronuncia un dos nosos sons que realmente tamén está presente no castelán de aquí da península. E é que algún dos nosos fonemas son ben difíciles de pronunciar para persoas doutros territorios. Estou falando do C, Z, dese xeito no que o pronunciamos deste lado do Atlántico, non? Pronunciando, sacando casi un pouquiño, facendo casi asomar un pouquiño a lingua, non? Pero no fondo, nesa especie de explicacións de pronuncia, creo que tamén estaba explicándolle a alguén de onde é que viña eu. Así que así me inspirei para escribir este libro, este poema que se titula A palabra Galicia. Para contarche de onde veño, téñoche que sacar a lingua. Onde se viu que o lume lamba as follas, lamba a cortiza, lamba a raíz e lamba un pouco de todo sen apenas entreabrir os labios. Hai pobos tan educados que nunca ensinan a lingua. Dende o tumulto dunha cidade impaciente por morder, ti dis Hrvatski, Hrvatski. Iso só pode parecer un idioma que se esputa. Hai posturas da lingua que non entendo. Hai que tomar o risco de sacala para fora, aínda entre os dentes. Por iso pronuncio maza, digo cercear, zarzallo. Xa sei que hai quen reserva a lingua. Coma unha vogal aberta no momento inoportuno, coma roupa barata, un cheiro sospeitoso. Hai pobos enteiros que se van da lingua. Cando me contas que non distingues en cal dos dous idiomas estou a falar, era para partirche a boca. Así terías ti tamén unha lingua dividida en dúas. Coma Corea, non é? Hai linguas que me quedan lonxe. Hainas con tendencia a saírense da boca e chantarse na solapa. Outras teñen cicatriz de tanto ser mordidas polos dentes. Hai linguas nas que se fixo sangue, un anzol cravado na cartilaxe larínxea. Hai fonemas que saen dun recuncho bucal que non coñezo. Outros responden a plans de autoexterminio. Non me queda outro remedio. Señor do seu silencio, son escrava das palabras e haberame condenar a miña lingua. Por iso, cinza, cercella, zazamelo. Nada de Galicia. Nada de Galicia. Aténdeme ben. Galicia. Algo disto fala tamén dalgún xeito do que é pois achegarse ao outro. A lingua tamén é unha ponte que nos comunica, que nos conecta cos outros, só que a veces esa ponte non é en liña recta, ten curvas, ás veces tamén escollos, ás veces faise por estrada, por carretera, e eso tamén pode ser un espazo para a inspiración, non? Este poema, que é unha serie de poemas, chámase Highway to Heaven. Na autoestrada quedan marcas de curvas imposibles. Liñas vacilantes que acaban directas contra a mediana. Como quedaría a miña beleza de espiga? Tronzada e sangrante contra o cristal do parabrisas. E cal sería o estado exacto dos meus peitos, que xa non caerían nunca máis. Cápsula de só. Entre isto e nada, un minúsculo movemento, un descoido, unha parva regandixa de azar e o sonrosado peso dos meus ósos contra a cuneta. Unha bolboreta de frío atravesa o paso, os meus ollos quedan prendidos do seu salto e teño sorte. Un, dous. Un, dous. Un, dous. Se neste preciso intre cruzase polo meu carril o máis ínfimo malfado e a miña moza fortuna saltase polos aires, ninguén vería nada de turbio ou sospeitoso na rutilante beleza do meu cadáver sobre o arcén. A autopista de noite parece un videoxogo. O negror máis opaco non me trabuca. Coma unha intermitencia. A miña xuventude unha liña de cocaína que ás veces se torce. Detrás da miña órbita excítanse os volantes e acelero tan rápido como este verso se lle vai a vida. A nosa lingua tamén pode tender a man a outras moitas linguas. Como probablemente algunhas de vós saberedes, gústame estar en contacto con compañeiros e compañeiras de outras tradicións literarias que creo que tamén alimentan a miña. Gústame tamén pois xuntar tamén noutros escenarios moi semellantes a este, a creadores, creadoras, poetas de outros territorios lingüísticos. Así, sobre as táboas do mesmo escenario, poñemos a un mesmo nivel as poéticas galegas e do mundo, non? O galego tamén pode ser a lingua anfitrioa das poéticas do mundo. O que sí é certo é que ás veces falar nunha lingua allea pois ten supón así algunha que outra dificultade. Pregúntome ás veces si somos as mesmas persoas cando non falamos na nosa lingua, non? Ás veces esa comunicación non é, como dicía, unha liña recta, non? E comporta moitos escollos, non? Listen and repeat. Un paxaro, unha barba. Todo o ceo están crequenas. Unha sede intransitiva. Falar nunha lingua allea parécese a poñer roupa prestada. Elga confunde os significados de país e paisaxe. Que clase de persoa serías noutro idioma? Ti fasme notar que ás veces este instrumento meu de corda vocal. Desafina. No patio de luces da linguaxe engánchame a prosodia no vestido. Contareiche algo sobre os meus problemas coa lingua. Hai cousas que non podo pronunciar. Como cando te vexo sentado e só vexo unha cadeira. Ceci n'est pas une chaise. Unha cámara escura proxecta no hemisferio. Pronunciar se o poema é un exorcismo, un cambio de agregación, algún humor solidifica para abandonarnos. Así é a fonación, a entalpía. Pero tes toda a razón. O meu vocalismo deixa moito que desexar. Se deixo de mirar os teus dentes, non vou entender nada do que fales. O ceo faise pequeno, Elga sorrí en cursiva. E eu aprendo a diferenciar entre unha barba e un paxaro. Mais alá de que levante o voo, se trato de collela entre as mans. Moitas grazas. Canto cambiaron as cousas dende esa primeira vez que estivemos na Biblioteca de Galicia. Estivemos na parte de abaixo, estábamos recordando con Anxo, cando estaba de maneira distinta. E estivera eu aquí, neste mesmo escenario, hai agora 3, 4 anos, e hoxe aquí, con esta sorte, este privilexio, pero non imaxinábamos todo o que íbamos a vivir. Oxalá que podamos ir superando as dificultades todas xuntas, todos xuntos, sempre tamén con esa balsa de salvación que sempre é a cultura, a fantasía, un libro, unha historia, unha emoción feita verso, unha peza dramática na que nos podamos refuxiar e consolar, non? Os libros resignifican a realidade e a través desa resignificación das palabras permítennos vivir novas vidas. Mentres tanto, unhas pequenas aulas de logopedia. Deixa que che ferva un té que nos recorde a quen amamos. Algún pequeno lugar nun recanto da túa mandíbula debe poder conseguir ata a esencia de bergamota. Pero de toda a vida nos matan os problemas de dicción, ese seu ese que prende nas miñas ganas de sorberllo. E ti es tan palatal, tan liminar, agachando un simulacro debaixo das moas do xuizo. Nunca habería medrar o deus da fonoloxía se o significado non espallase o seu esperma sobre os ouveos. As miñas Cordas vocais vólvense sogas para esta calamidade que non encontra maneira. O gue vai tirar entón da campaíña da miña glote, coma un tren desbocado que quixésemos frear. E o teu nome pégaseme ao padal, como que o comungo. Non é doado pronunciar Earl Grey. Bonjour, monsieur, quero un Earl Grey. Non é doado pronunciar Earl Grey. Bonjour, monsieur, quero un Earl Grey. Pero o que quero eu sí que é impronunciable. Facendo que certas cousas entren en espazos que antes non lle estaban moi reservados, deume por pensar no que significaba a maquillaxe. Sombra aquí, sombra alá. Eu era un monstro, fermoso e abatido. Máscara incrustada na face, refinería en chamas, saúces devotos nos dedos, filantropía de postal nas coxas, oración. Eu era un marabilloso monstro, inconsciente e torturado. A miña maquillaxe perfilaba coma ningunha a comisura mortal do ollo ou a distancia. Escudos de sombras me salvaron. Colorete de espiños. Eu era. Protéxete de ti coa suave pátina da negación. Non vaian pensar que calas o que escondes. Canto máis invisible, faise máis patente. Non vaian pensar que agachas o que negas. Eu era un monstro esquecido de min mesma. Pintei na miña cara a cara da que vale. E xorde a revulsión. A máscara de pestanas desenmascara do que adoece. E máis carmín por min non rezaría. Eu era un monstro tenrísimo e terrible. Os pos máis elocuentes era. Non vaian pensar que non es o que perfilas. Ela crea, fai asumir, proxecta. O lapis da presunción. Presuntamente min que vivo dentro. Protéxete de todas elas, brandindo lapis dunha mentira que fale máis por ti ca todos xuntos. Bronce, negro, rosa, eu era. Esta é a foto que elixo de min, filantropía de postal nas coxas, inocentes. En canto entras no xogo, es quen te debuxas. Sauces devotos nos dedos. Sauces devotos nos dedos. Colorete de espiños. Oración. Esta é a foto que elixo de min. Oración. Moitas grazas. Escribín o libro ao que pertence o seguinte poema, perto do mar, pero non do mar Atlántico, senón do Mediterráneo así que imos remollarnos un pouquiño para atopar este calamar. Baixo o teu medio favorito nada un banco de respostas. As túas conviccións nenas dormen con peixes. O que se sustenta na pluma brilla canto máis negro é o seu redor. Polo menos, ti empregarías toda esa tinta con máis talento. As algas transparentes agárranse a un motivo molusco. A vergonza é un calamar. Co medo escuréceo todo e ten demasiadas patas. Imos xa cara ao penúltimo dos temas que recollo de profundidade de campo e que é unha reflexión, pois, sobre a identidade, non? Voume ir despedindo, por tanto, celebrando esta programación de na Biblioteca de Galicia Lese Poesía, porque sei que a esta actuación vanlle seguir cada venres outras magníficas oportunidades de atoparvos con algunhas das voces pois máis vibrantes e expresivas do panorama poético galego, que non é dicir pouco, que non é dicir pouco. Temos unha saúde excelente na poesía galega. Eu son unha absoluta crente, fervorosa crente nesta convicción. Só espero que saibamos aproveitar ese momento, que non se trate de oportunidades perdidas. Reservado. Unha navalla lenta é o proxecto da identidade. Unha celebración añil ao recoñecemento. Como deixei que todo isto me sobreviñera, o meu propio soño marchou de min comigo. Non podo permitir que se me malinterprete unha vez máis. Por que me afectas? Por que me afectas aínda? Unha absurda desposesión infranqueable. Pero que eu estaría ben, que non cumpren coidados, xa sabes que total eu estaría ben, sempre ben, aínda que non se me entendese, aínda que perdese a saúde na miña mocidade. Eu tamén pensaba que podería controlalo. Por que me desesperas? Por que aínda me desesperas? Unha poza de notas sostidas, un ruiseñor mecánico é a tarde. Como tiven a coraxe de asumir a túa estratexia? Cando deixo de ser flor, molesto. Pero o duro era ser o infatigablemente aciago. Que eu contraese algunha seria doenza favorecería grandemente a miña proxección literaria. Como non teña traballo, marcho para Las Vegas. Nos Estados Unidos son máis guapa que en ningún sitio. Pero teño sido agre e pretenciosa, teño sorrido por interese propia á axetreada capitalista sexy. Compensei polos meus días de impotencia. Ser é o difícil. Cando falei, só contemplaron os meus labios. Se me tomo un descanso, iso farame irresponsable. Se son vulnerable, serei pisoteada. Se me fosen peor as cousas, quereríadesme máis. Unha profusa navalla é o proxecto da identidade, un ruiseñor mecánico. A tarde, tanto souvenir acabará con Notre Dame. Onde estabas cando te necesitei? Anayo compréndeme. Non sei se me entendería mellor no Xapón. O peixe débil. A corrente levarao a algún lugar seguro. O peixe forte estará só nun esforzo que se multiplica. O doado non é ser. Non tería comprometido tanto por medo a facer que ti me despreciases. Non tería sido tan autodestructiva, non tería prescindido de necesidades, non tería negado os meus empeños. Se son guapa, terei menos posibilidades de estar soa. Eu nada máis quería debuxar un amuleto, pero cando falei só contemplaron os meus labios. Preguntarlle aos lirios, ás pantallas, aos papeis térmicos. Preguntarlles aos demais quen demos é que era eu. Corrín o risco de perderme a min, que fun todo canto tiven, a poucada nena pálida do uniforme azul. Faría da nosa casa o éxito un fracaso. Privilexio da miseria é ter o seu lugar. Como non teña traballo, marcho para Las Vegas. O volume de todas as miñas cifras incide nas esporas ás que me inclino. Xúroche que non tería sometido tanto por medo a non estar a aquela altura. Se non quero, é que non quero. O peixe débil, a corrente levarao a algún lugar seguro. O peixe forte estará só nun esforzo que se multiplica. Misericordioso é o premio, quero estar enferma. Onde estabas cando te necesitei? Pois moitísimas grazas. O 12 de marzo, 12 de marzo, non? 12 de marzo pasado, eu xusto culminaba unha xira polo Reino Unido co meu libro en inglés, e despois de pasar por Escocia, Oxford, Londres, ese mesmo 12 de marzo tiña un voo Londres-Lisboa para continuar lendo poemas esta vez na capital portuguesa. Ese voo evidentemente cancelouse, cambiáronmo por un Londres a Coruña, metinme na casa e non volvimos a viaxar nunca máis ao estranxeiro. Oxalá que pronto podamos tender a man a eses outros lugares, seguir explorando, seguir buscando, xa que, claro, amamos viaxar, este poema fala tamén diso. Con Isaac tamén temos estado por moitos lugares xuntos, desde Tokio ata Berlín, pasando por Italia, por tantos lugares, pero solo hai algo que nos gusta tanto como viaxar, e é volver a casa. É fermoso volver aos lugares por segunda vez, por terceira, por cuarta. A Cidade da Cultura e a Biblioteca de Galicia tampouco é a primeira vez que volvemos e que sigamos oxalá volvendo e que sempre teñamos unha casa por todos aqueles, todas aquelas que non a teñen ou que aínda mesmo especulan con ela, para que sempre podamos volver a algo que chamemos fogar. Rematamos pois con Mazás do Xardín de Tolstoi. Eu, que bordei en automóvil as beiras do Neretva, que rebañei en bicicleta as rúas húmidas de Copenhague. Eu, que medín cos meus brazos os buratos de Saraxevo, que atravesei ao volante a fronteira de Eslovenia e sobrevoei en avioneta a ría de Betanzos. Eu que collín un ferri que arribase ás costas de Irlanda e a illa de Ometepe no lago Cocibolca. Eu que non esquecerei aquela tenda en Budapest, nin os campos de algodón na provincia de Tesalia, nin unha noite nun hotel aos 17 anos en Niza. A miña memoria vai mollar os pés á praia de Júrmala en Letonia e na Sexta Avenida séntese coma na casa. Eu, que houben morrer unha vez viaxando nun taxi en Lima, que atravesei o amarelo dos campos brillantes de Pakruojis e crucei aquela mesma rúa que Margaret Mitchell en Atlanta. Os meus pasos pisaron as areas rosadas de Elafonisi, cruzaron unha esquina en Brooklyn, a Ponte Carlos, La Valle. Eu que atravesei deserto para ir ata Essaouira, que me deslicei en tirolina dende os cumios do Mombacho, que non esquecerei a noite que dormín na rúa en Ámsterdam, nin o mosteiro de Ostrog, nin as pedras de Meteora. Eu que pronunciei un nome no medio dunha praza en Gante, que unha vez suquei o Bósforo vestida de promesas, que nunca volvín ser a mesma despois daquela tarde en Auschwitz. Eu, que conducín cara ao leste até preto de Podgorica, que percorrín en motoneve o glaciar de Vatnajökull, eu que nunca me sentín tan soa como na rue de Saint-Denis, que xamais Probarei uvas como as uvas de Corinto. Eu, que un día recollín mazás do xardín de Tolstoi, quero volver á casa, ao recanto que prefiro da Coruña, xusto en ti.